O goberno vai iniciar o plan de fomento da xeotermia en Galicia. Activamos unha liña novidosa para impulsar as instalacións de xeotermia en Galicia cunha mobilización de 4 millóns e medio de euros, o que proporcionará apoios de entre o 30 e o 75% dos investimentos para que as familias, as empresas e as administracións instalen equipos térmicos baseados na xeotermia.